Noia acolle por segundo ano o campeonato de mini BTT. Celebrarase o domingo na contorna do antigo campo de fútbol de San Lois e agardase que participen preto de 300 cativos. A contorna do campo de San Lois acolle a segunda edición do campeonato mini BTT da Ría de Noia, unha proba que pretende fomentar o ciclismo nos máis cativos e na que se espera participen case 300 rapaces. Organizado polo Club Ciclista Toxos, agardan repetir o éxito do ano pasado. As inscripcións pechan o mércores ás 12 da noite ou, unha vez se acaben, estes 300 participantes. Ese está encarado para rapaces de 3 a 14 anos, divididos en 5 categorías diferentes, que a prueba transcurrirá nun circuito duns 2 km aproximadamente, adecuándose ás voltas a cada categoría. Os máis pequenos dan 2, os seguintes 4, hasta 5 voltas. Contamos con un límite de 300 participantes, dos que os días de hoxe xa pasa dos 200 participantes. A inscripción realízase na páxina da Federación Galega de Ciclismo, sendo gratuito para todos aqueles nenos que estén federados e con un costo do seguro dun día de 5 euros para aquel rapaz que queira probar e se anima a participar, que terá un costo de 5 euros. A proba dará comezo ás 10 da mañá do domingo 6 de xullo, unha fin de semana na que o Concello anima as familias participantes a desfrutar de Noia e da súa contorna. Agradecen, ademais, á comunidade de Montes de Boa o conceder os permisos necesarios para levar a cabo o evento en San Lois. Toxo organiza esta mini BTT por segundo ano consecutivo. O ano pasado celebrouse nas instalacións do campo de fútbol e campo da festa de Santa María de Ró, cal foi un éxito, casi chegaron os 300 participantes, e este ano pois celebrarase tamén no antigo campo de fútbol que está subindo para o San Lois, que se estuvo acondicionando a zona nestos días e ali se celebrará. Agradecerlle, dende o Concello, tamén á comunidade de Montes de Boa, que puxera toda a súa man para que os toxos pudersen organizar este evento infantil, este evento para os máis cativos,